Que tal? Moi boa noite, un saúdo hoxe xoves 21 de maio, benvidos, benvidas a este espazo informativo diario dende a televisión local de As Pontes. Agradecemos, evidentemente, que nos collerades para toparvos o que aquí ofrecemos cada día, que é información local dende a televisión local e para os veciños e veciñas da nosa vila. Comezamos coa visita que onte facía o delegado do Goberno, acompañado do alcalde de As Pontes, tamén presidente da Deputación da Coruña, as instalacións que as Panaes ten en As Pontes, todo un referente, sen dúbida. O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, visitou onte as instalacións das Panaes nas Pontes. Facíao acompañado do alcalde, Valentín González Formoso, o responsable da área de educación da Delegación do Goberno en Galicia, Luís Carballido, a directora das Panaes nas Pontes, Cristina Rodríguez, e a vicepresidenta das Panaes e presidenta da Autismo Galicia, Mercedes Fernández. Pedro Blanco quixo poñer en valor o traballo que realiza as Panaes na atención e acompañamento de persoas con autismo e as súas familias, defendendo a necesidade de garantir que cada estudante poida desenvolver o seu proxecto vital con garantías independentemente das súas circunstancias. A Semade agradeceu o compromiso e a dedicación do equipo da entidade e destacou o labor que desenvolven as súas instalacións das Pontes, onde presta servizo de educación especial, atención residencial terapéutica, atención diurna e programas de promoción da autonomía persoal para persoas con autismo. O delegado tamén salientou a colabora institucional entre o Goberno Central, a Deputación da Coruña e o Concello das Pontes, que cualificou como fundamental para mellorar a calidade de vida das persoas usuarias e das súas familias. Neste contexto, lembrou que as Panaes recibe un total de 464.734 euros en axudas procedentes de distintos programas do Goberno de España. Temos que agradecerlle esa labor que están facendo, unha labor constante e permanente, sobre todo para acompañar, para dotar a esos rapaces e rapazas desos instrumentos que son tan preciosos e, sobre todo, dicir, ni máis ni menos que facer ese traballo onde non chegan as administracións públicas. En este caso en concreto, pois tamén aproveitamos para vir porque, como saben, onte abriu o plazo para a solicitud desas becas para rapaces que teñen necesidades especiales de educación e, por lo tanto, falamos que o ano pasado beneficiamos de 13.000 familias en Galicia, 13.000 familias, máis de 20 millóns de euros. Multiplicamos por 3 os orzamentos que tiñamos cando chegamos ao goberno e, por lo tanto, creo que é unha actuación decidida, unha decisión firme e, además, eu creo que absolutamente contrastada deste goberno de colaborar cas familias para dotar a estos rapaces e rapazas de mecanismos e medios e, sobre todo, prepararlos para poder afrontar unha vida con absoluta autonomía ou con esa autonomía da que sexan capaces. E, además, eu creo que aquí nas Pontes é un desos sitios onde claramente se ve que a colaboración institucional é absoluta e completa e, ademais, eu creo que é exemplar para conseguir estas finalidades. O alcalde das Pontes quixo agradecer esta visita e a gran labor tamén das Panaes, non só a de axudar aos seus usuarios e usuarias, senón tamén ás familias. E fixo fincapé en que tanto a Deputación da Coruña, que preside, como o Concello das Pontes, estarán sempre aí para colaborar en todo o que sexa posible. Quero agradecerles a labor que fan de apoio aos familiares, de apoio, lóxicamente, aos rapaces e rapazas, aos usuarios, en definitiva, nunha aventura familiar digamos que moi intensa e que require de comprensión social, require de, digamos, de inclusión social, require de esforzo por parte das administracións públicas en facilitar esa labor que non é doada, pero que é absolutamente maravillosa, non? E, por tanto, agradecerlle pois, a labor que fan no día a día, que saiban que a colaboración Concello das Pontes, Deputación da Coruña, as Panaes, é unha colaboración que está dando moi bo fruto, que nunca é suficiente, que nunca cubrimos todas as necesidades, pero que a implicación, a comprensión e digamos que a mentalidade de compartir esta aventura está máis que garantida, non? Durante a visita, Pedro Blanco puido coñecer mellor o traballo que as Panaes desenvolven un dos seus centros de referencia, como é o do noso municipio, co obxectivo así de apoiar as persoas con trastorno de espectro autista. Os responsables da entidade explicaron que o número de usuarios e usuarias da mesma non deixou de medrar, unha evolución que está relacionada co aumento de casos diagnosticados cada vez a unha idade máis temperá. Os representantes das administracións presentes comprometíanse a explorar novas vías e proxectos de colaboración con as Panaes. Os servizos que oferta as Panaes nas Pontes están localizados en edificios de titularidade municipal e que o Concello lle cedeu no seu día a Asociación de Pais e Nais de Persoas con Espectro Autista. Falamos agora dunha adxudicación tamén agardada e que fai referencia a unha das arterias principais da vila. Falamos das obras que se van a executar na Avenida de Lugo.
A empresa Ambientum vai ser a encargada de realizar as obras de mellora de pavimentos e servizos na Avenida de Lugo, entre os números 1 e 19. O proxecto, que supora un desembolso de 207.862 euros, realizarase con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. A actuación, que levará 4 meses, permitirá avanzar na humanización dunha das principais vías de acceso ao centro urbano, mellorando a accesibilidade, a seguridade viaria e a calidade dos espazos públicos nun tramo estratégico da Avenida de Lugo. O proxecto contempla a eliminación do desnivel existente entre a calzada e as beirarrúas, favorecendo a accesibilidade universal, así como a renovación dos pavimentos tanto na zona de circulación como nas beirarrúas e nas áreas de aparcamento. Nos pasos de peóns instalarase pavimento táctil adaptado a persoas con discapacidade visual. No ámbito das infraestructuras, a obra inclúe a separación da rede de augas pluviais da rede de saneamento coa execución dun novo colector de pluviais e a renovación da rede de saneamento nos tramos necesarios, mellorando a eficiencia e o funcionamento dos servizos municipais. Tamén se vai actuar sobre o alumeado público, recolocando as farolas existentes, reforzando a iluminación nos pasos de peóns e incorporando nova iluminación LED de alta eficiencia, así como sinalización luminosa para aumentar a seguridade viaria. A intervención completarase coa renovación da sinalización viaria, instalación de novo mobiliario urbano e o trasplante de arborado existente, garantindo a súa conservación. Esta fin de semana ben bo tempo e ademais imos ter moita actividade para poder disfrutar o ar libre e facer as nosas compras. É unha nova iniciativa de Coempo, a Feira da Primavera. Os comerciantes da vila volverán sacar á rúa os seus mellores produtos e con grandes descontos, damando unha nova proposta ideada por Coempo para esta mesma fin de semana. E que o Patio de Santa María vai acoller a primeira edición da Primavera en Feira, un mercado de oportunidades no que haberá 15 postos con artigos que van dende roupa, complementos, calzado, decoración, libros ou lencería, damando outros tantos comercios locais que van a aproveitar esta convocatoria para vender esa mercadoría de outras tempadas de gran calidade, pero a prezos máis económicos. Así o sábado, de 10:30 a 2:30 e de 4:30 a 8:30, ademais do domingo de 10:30 a 2 e de 4 a 7 da tarde, poderemos facernos con interesantes produtos e incluso aproveitar para anotarnos na andaina solidaria da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro do vindeiro mes de xuño, porque esta entidade tamén contará cun espazo neste particular mercado. A cita vaise completar con varias actividades infantís que se instalarán nos xardís do campo da feira o sábado de 11:30 a 2:30 e de 5 a 8 e tamén o domingo de 5 a 8, en as que se poderá participar con tan só contar cun ticket de compra sen importe mínimo procedente de algún dos postos que participen na Primavera en Feira. Xa decíamos que teríamos moitas actividades esta fin de semana e falábamos de Coempo, pois Coempo tamén está detrás da organización de recuperar a Festa da Tortilla. Poderemos volver a disfrutar do bo facer da nosa hostalaría local. Despois de máis de 20 anos de ausencia, o arume, a pataca e o bo volverán tomar as rúas das Pontes co regreso da mítica Festa da Tortilla. Todo un acontecemento gastronómico que era un éxito asegurado anos atrás cando se desenvolvía no Rego do Muiño, grazas a figuras da hostelería local como Carmiña do Bar La Cueva, Julia do 123 e Purita do Pepe Blanco. Agora, a Taberna de Pancho, o Medulio, o Venus, a Fervenza, o Safari, o Bar Jardín, o Lar, o Trastoi 3, o Daniel, a Capilla, de la Pícola e o Florida van tomar o relevo destas grandes dos fogóns para conquistar os padais de veciños e veciñas nunha renovada Festa da Tortilla e que volve contar co respaldo de Coempo e do Concello das Pontes. Así, tanto mañá como ao sábado, nestes 12 locais vanse servir 3 tipos de tortilla, unha clásica e 2 de elaboración especial. Pinchos que serán gratuitos con cada consumición, pero que tamén se van sumar propostas específicas nos bares Daniel, Lar, Medulio e na Taberna de Pancho, que incluirán na súa carta tortillas especiais para estes 2 días. A Festa da Tortilla arrancará mañá ás 7:30 da tarde e desenvolverase ante as 11 da noite, e xa o sábado poderemos degustar estes sabrosos petiscos de 12 a 3 e de 7:30 a 11. Por certo, que tamén habrá premios agochados en cada pincho e todos aqueles que voten a súa tortilla favorita na app de Coempo entrarán no sorteo dun curso de conducción de Carcross no centro Lavas e Motor Club de Carballo. E xa que estábamos con Coempo, aproveitamos tamén para dar os nomes das gañadoras do concurso do Día da Nai, outra das iniciativas desta Asociación de Comerciantes e Empresarios de As Pontes. Coempo vende a dar a coñecer as gañadoras dos 3 premios da campaña O Día da Nai, 3 sesións fotográficas en familia e que sortearon entre aquelas persoas que registraron as súas compras na aplicación móvil da entidade durante a semana que durou a cita da campaña. Carla Pena, Silvia Maroño e Laura Pena foron as 3 persoas afortunadas que se fixeron grazas ás súas compras cunha sesión fotográfica familiar en a que tamén se inclúe unha lámina cunha fotomontaxe enmarcada e da que poderán disfrutar estas 3 afortunadas. Onte tivemos un roteiro a pé organizado dende Euroeume para coñecer o máis próximo ou a pé de rúa
as obras dese museo ao ar libre que temos en As Pontes, do As Pontes en Pezas. Algúnas delas foron visitadas onte a traverso desta iniciativa de EuroEV. O programa Aldeas Accesibles, impulsado por EuroEume, regresaba onte a nosa vila, pero neste caso non da man das súas charlas e xornadas formativas, senón cunha actividade na que a arte urbana foi a protagonista mediante un paseo polos diferentes murais esparexidos polo centro urbano, ideados ao viro do programa As Pontes en Pezas. Coas indicacións e explicacións dun dos impulsores do proxecto, Ismael Blanco, máis dunha dúcia de participantes puideron desfrutar das obras máis icónicas deste museo aire libre e coñecer as súas orixes, técnicas ou os autores responsables de cada proxecto. A convocatoria arrincou na Praza do Carme, cos murais de Mamed Casanova e o dedicado ás festas patronais. Tamén se visitaron os murais de Radio Eume, o Recuncho dos Bicos, ou homenaxes como Lady Falcón ou a Oda ás mulleres da Avenida de Galicia. E incluso houbo referenzas ás nosas lendas como o mural da Galiña aos Pitiños de Ouro de Miguel Peralta. Xa na zona da vila houbo tempo para desfrutar do collage de fotos que homenaxea a relación da amizade das Pontes con Les Neven ou o traballo dos torneiros a carón da Ponte dos Ferros. Seguimos coa conmemoración do Día da Abella, que era onte. De feito, hoxe mesmo tíamos unha charla, segue aberta ata o sábado a exposición, pero que ademais temos actividades tamén o domingo para os máis viudos da casa dende a Casa do Mel. A Casa do Mel de Goente non podía faltar a toda unha tradición. A celebración do Día Internacional da Abella, que coincidía onte mesmo. Depois de que mesmo hoxe tivésemos xa unha charla na exposición que temos ademais en Casa do Peso e vencellada a ela, este domingo, e para concienciar sobre o importante papel que xogan as abellas na preservación ecolóxica do planeta, abrirán as portas da Casa do Mel, e será con diferentes actividades para o público máis miúdo. Así, haberá obradoiros de elaboración de candeas e de formación sobre as abellas, entre as 4:30 e as 8 da tarde, para menores de 3 anos en diante. Aínda quedan algunhas prazas libres, pero hai que anotarse previamente, por tanto, tomade nota dun número de teléfono e dun correo electrónico. Serían, respectivamente, o número 661-003-616 e o correo electrónico casadomel@vodafone.es. Volve o As Pontes Ecuestre, volven os cabalos ao lago. Ademais de ser unha proba puntuable a nivel autonómico, temos o que ven sendo esa liga comarcal de Eume, Ortegal e Ferrol, con probas en Ferrol, en As Pontes no Lago e en Ortigueira, a traverso da volta dos cabalos e o seu espectáculo ao lago. Por cuarto ano consecutivo, o Concello das Pontes xunto co Clube Local Prado Aventura e a Federación Hípica Galega van poñer en marcha no lago As Pontes Ecuestre. A cita, que terá lugar o día 6 do mes que ven, pretende novamente fomentar a actividade e os deportes ecuestres no municipio e reforzar a promoción da vila como destino turístico ligado ao deporte e á natureza. Co anuncio da data oficial, o comité organizador abriu tamén o prazo de inscrición para xinetes e amazonas no concurso de saltos territorial no Campeonato Galego de Andadura e tamén nas probas da segunda Liga Ferrol-Eume-Ortegal, e que van ter lugar o mesmo día 6. Así, o trámite pode realizarse xa a través do portal web da Federación Galega de Hípica. En canto á participación, agárdase contar con preto de 200 xinetes e amazonas chegados de toda Galicia que tomarán parte en probas federadas que serán xulgadas por oficiais habilitados pola Federación Hípica Galega. Así mesmo, todos os participantes deberán estar en posesión das súas correspondentes licenzas federativas en vigor para o ano 2026. Queda nada, menos dunha semana para recuperar as festas do poboado. Non podía ser de outro xeito, o poboado asociado ao deporte. Temos variadas actividades deportivas na fin de semana que ven. As festas do Poboado das Veigas van ser non son un acontecemento ateigado de música, de festa ou de atraccións para os máis novos. O deporte tamén vai ocupar un papel fundamental neste regreso, con probas do máis dispares e entretidas para veciños e veciñas de todas as idades. Así, o sábado 30 vai ter lugar un torneo de baloncesto na modalidade de 3x3, tanto en categoría masculina como feminina, en a que poderán participar maiores de 16 anos. A inscripción estará aberta ata o mércores da semana que ven e terá un prezo de tan só 5 euros por participante, o que inclúe o seguro. A inscripción pode ser realizar no 684 138 414. Tamén haberá fútbol sala co clásico maratón nas pistas do Poboado que se vai desenvolver dende o venres á tarde e ata o domingo co respaldo do Lago Sport. Tamén ata o mércores hai tempo para anotarse nas distintas categorías que van competir dende senior masculino e feminino ata veteráns.
O sorteo dos emparellamentos vai ter lugar na noite do mércores no Lar de Endesa e o prezo por equipo é de 120 euros máis 5 euros por xogador para a categoría senior masculina e 75 euros máis 5 euros por xogador ou xogadora para as modalidades de veteráns e senior feminino. As inscripcións serán válidas unha vez que se realice o pago correspondente na conta habilitada para tal fin no Banco Santander. E o domingo 31 regresa o atletismo escolar con diferentes probas de velocidade e lanzamento de peso para atletas escolares e que arrincarán ás 9:30 da mañá tamén nas instalacións deportivas do Poboado. Haberá trofeos para os 3 mellores deportistas masculinos e femininos de cada categoría e proba e as inscripcións serán gratuitas para atletas federados e terán un custo de 2 euros para os non federados. Para anotarse, abonda con enviar unha mensaxe de WhatsApp cos datos da persoa participante ao 680 234 579. E para os que prefiran outro tipo de diversión, tamén se vai contar cunha xornada de xogos rurais que se van desenvolver na pista de fútbol indoor. Haberá carreiras de sacos, tiro de corda, carreira de carretillas, salto á corda e outras actividades que se deberán realizar en equipos de entre 6 e 8 persoas. Esta entretida proposta está programada para o sábado 30, ás 12 do mediodía, e hai prazas limitadas, polo que os grupos que desexen anotarse deberán enviar unha mensaxe ao 654 059 139 ou ben inscribirse no espazo de Instagram da Comisión de Festas ata o luns que ven como data límite. Esta mesma fin de semana o deporte vai estar marcado sen dúbida pola presenza en As Pontes de todo o futuro do fútbol sala galego. É o torneo de base que organiza o Lago Sport. Falamos de nenos dende as categorías de biberóns ata cadetes, venres, sábado e domingo, Monte Caxado e Pabellón Polideportivo Municipal. O Lago Sport vivirá a súa segunda fin de semana de fútbol da man do torneo de fútbol sala base Lago das Pontes, que chega xa á sexta edición. De venres a domingo, no Polideportivo Municipal da Fraga e tamén en Monte Caxado, teremos varios centos de nenos e deceas de clubes procedentes das 4 provincias galegas nunha cita na que haberá encontros dende a categoría biberón ata cadete. O acceso aos partidos será libre e desenvolverase en xornadas de mañá e tarde ata as finais do domingo xa non serán. Foi todo por hoxe, aunque estamos a xoves 21 de maio, temos que dicir tamén que foi todo por esta semana, porque mañá é venres, mañá é Santa Rita, é a patroa na administración local, por tanto, non haberá xornada laboral nas instalacións municipais. Xa que logo non estaremos mañá e aproveitamos xa para deixarvos con os mellores, sen dúbida, desexos para esta fin de semana. Fin de semana na que parece que o tempo vai acompañar. Disfrutade a nós, comprometémonos a estar aquí de novo o luns con toda a información local. Grazas por hoxe, grazas por esta semana, boa noite e bo descanso.